Ola, queridos amigos e queridas amigas, benvidos e benvidas de novo a miña canle. Chámame Rafael Fernández Louro e son profesor de idiomas. Que tal? Como estades? Neste vídeo traevos a segunda parte con textos curtos sobre algunhas festas e romarías en Galicia para practicar a lingua galega. Agardo que vos guste. Imos aló! A festa da pomba na Estrada. No concello da Estrada celébrase a festa da pomba, ligada á tradición relixiosa do Espírito Santo. Durante a mañá hai procesións e misas. Na praza principal soltan pombas brancas como símbolo de paz. Despois, a festa continúa con xantar popular e música de bandas. O máis curioso son as representacións teatrais na rúa, que recrean costumes antigos. Pola tarde hai competicións deportivas e baile con orquestras. É unha festa que mestura espiritualidade, cultura e diversión, mantendo viva unha tradición centenaria. Para min foi unha experiencia enriquecedora, porque descubrín un costume que non coñecía. As festas de San Froilán en Lugo. En outubro visitei Lugo durante as festas de San Froilán, patrón da cidade. O centro estaba cheo de feiras, concertos e atraccións para nenos. O máis típico son as casetas do polvo, onde se come polvo á feira con cachelos, acompañado de viño tinto. Nas rúas tamén había música tradicional con gaiteiros e grupos de danza. As murallas romanas enchíanse de xente paseando. A noite, os fogos artificiais iluminaban o ceo. O San Froilán é unha das festas máis populares de Galicia, porque combina gastronomía, cultura e diversión para todas as idades. A romaría vikinga en Catoira. En agosto fun a Catoira para ver a romería vikinga. É unha festa moi orixinal, celébrase unha representación do desembarco dos vikingos que antigamente atacaban a vila. A xente vístese con traxes de guerreiro e reprodúcese unha batalla nas torres de oeste. Os visitantes participan entre risas con auga e viño voando polo aire. Ademais, hai mercado medieval, música tradicional e moita comida típica, como empanadas e mexilóns. Foi unha experiencia divertida e cultural, onde historia e festa popular se mesturan nun ambiente alegre. Recoméndoa a quen queira unhas vacacións cheas de cor e emoción. A festa do Corpus en Redondela. En xuño visitei Redondela durante o Corpus Christi. As rúas estaban cubertas de alfombras florais feitas polos veciños e veciñas. Había debuxos de cores con flores frescas que formaban verdadeiras obras de arte. A procesión pasou en riba delas, acompañada de música relixiosa e gaiteiros. A xente vestía elegante e todo o pobo participaba con orgullo. Despois da parte relixiosa, a festa continuou cun xantar popular e animación polas rúas. Foi unha experiencia fermosa, onde a tradición e a arte popular se xuntan para celebrar a fe e a comunidade. A festa do melindre en Melide. En Melide celébrase cada maio a festa do melindre, dedicada a un doce típico da vila. Durante as vacacións visiteina e quedei sorprendido coa cantidade de postos de repostaría. Había melindres ricos e amendoados, todos deliciosos. Ademais, organizáronse obradoiros de cociña e degustacións. A música tradicional acompañaba a festa con pandereteiras e gaitas. Pola tarde houbo danzas populares e unha feira de artesanía. A festa do melindre é un exemplo de como en Galicia a gastronomía é parte fundamental da cultura e da identidade local. O San Roque en Betanzos. En agosto visitei Betanzos para a festa de San Roque. O momento máis emocionante foi o lanzamento do globo de papel máis grande do mundo. Miles de persoas miraban cara ao ceo para ver como o globo subía iluminado pola noite. Durante o día houbo procesións relixiosas, música de bandas e gaiteiros. Nas rúas comemos polvo e empanada. Tamén había atraccións e concertos. O San Roque de Betanzos é unha festa chea de tradición, fe e espectáculo, que atrae cada ano a milleiros de visitantes.
Foi unha das mellores experiencias das miñas vacacións en Galicia. A Romaría da Virxe do Corpiño. En Lalín tiven a sorte de participar na Romaría da Virxe do Corpiño. É unha festa relixiosa moi popular, coñecida porque moita xente acode buscando saúde e protección. As procesións son solemnes, con música de gaitas acompañando a imaxen da Virxe. Despois da parte relixiosa, celébrase un gran xantar campestre con polvo, empanada e viño tinto. Os postos de artesanía e de lembranzas enchían a praza. Pola tarde, houbo música de orquestras e moita xente bailando. É unha festa que combina devoción, tradición e convivencia alegre, moi típica das romarías galegas. A festa da aguardente en Portomarín. En Portomarín, no Camiño de Santiago, celébrase a festa da aguardente. Durante as vacacións de primavera estiven alí e quedei abraiado. Os veciños preparaban aguardente diante da xente con un alambique tradicional. A festa incluía degustacións, concursos e moita música popular. Tamén había representacións teatrais sobre a historia da bebida. Pola rúa vendían doces típicos como filloas e melindres. Os peregrinos que pasaban polo pobo tamén se unían á celebración. Foi unha experiencia divertida onde aprendín como o aguardente forma parte da cultura galega. É unha festa que mestura tradición, sabor e convivencia. A festa da empanada en Burela. No verán visitei Burela durante a festa da empanada. A vila estaba chea de postos que ofrecían empanadas de todo tipo, peixe, carne e vegetais. A música non faltaba. Grupos tradicionais tocaban gaitas e pandeiretas polas rúas. Tamén había xogos populares e concursos de cociña onde os veciños e as veciñas amosaban a súa habilidade. Pola tarde, compartimos un xantar colectivo ao aire libre con viño sobre mesas caseiras. A festa da empanada é un exemplo de como Galicia celebra a gastronomía e a tradición, mantendo vivos costumes que unen a comunidade e os visitantes. O Entroido de Laza. En febreiro fun a Laza para celebrar o Entroido, unha das festas máis espectaculares de Galicia. Os peliqueiros percorrían as rúas con traxes de cores, caretas e chocas que facían moito ruído. Os veciños e visitantes bailaban ao son das gaitas e compartían doces típicos, orellas, filloas e rosquillas. Tamén probamos lacón con grelos e viño da terra. Durante toda a xornada o ambiente era festivo e alegre, con concursos de disfraces e representacións teatrais. O Entroido de Laza combina tradición, cultura e diversión. É unha experiencia que mostra o carácter único do folclore galego. A Romaría de Santa Marta de Ribarteme. En xuño visitei Ribarteme para participar na Romería de Santa Marta, coñecida como a Romería dos Mortos. Os devotos levan á igrexa caixóns para dar grazas por curacións ou milagres. As procesións acompañábase de música tradicional, gaiteiros e pandeiretas. Pola tarde, os postos vendían artesanía e doces típicos da zona. Foi unha experiencia curiosa e cultural, onde a tradición relixiosa se mestura cunha festa popular única. Participar nesta romaría foi emocionante e diferente, permitindo descubrir unha das tradicións máis singulares de Galicia. A festa do polvo no Carballiño. No outono fun ao Carballiño para a súa famosa festa do polvo. Toda a vila estaba chea de postos onde se cocía polvo a feira con cachelos, acompañado de viño. Pola rúa soaban gaitas e pandeiretas e había actuacións de grupos de baile tradicional. Os visitantes participaban en concursos gastronómicos e degustaban empanadas e doces típicos. A festa continúa ata a noite, con concertos e atraccións para nenos. Foi unha experiencia gastronómica e cultural intensa. A festa do polvo mostra a importancia da gastronomía na tradición galega e a alegría das festas populares. A Romaría de Santa Lucía en Mondoñedo. En agosto visitei Mondoñedo para participar na Romaría de Santa Lucía.
A xente subía ao santuario cantando e tocando gaitas. As procesións eran solemnes e familiares, e moitos levaban ofrendas como flores ou velas. Pola tarde había xantar popular ao aire libre con empanadas, queixo e viño da zona. Tamén se celebraban xogos tradicionais e actuacións musicais. O ambiente era festivo e relixioso ao mesmo tempo. Participar nesta romaría permiteume descubrir unha tradición antiga e a hospitalidade da xente local. Santa Lucía é un exemplo da combinación de fe, cultura e convivencia en Galicia. A festa do marisco de Bueu. No outono visitei Bueu para gozar da festa do marisco. As carpas ofrecían ameixas, berberechos, zamburiñas e polvo a feira. O aroma marisco fresco percorría toda a vila. Pola rúa había música tradicional, gaitas e pandeiretas, e tamén actuacións para nenos e adultos. Comemos peixe e viño branco mentres disfrutábamos do ambiente festivo. Pola noite houbo concertos e fogos artificiais sobre a ría. A festa do marisco de Bueu é un bo exemplo de como a gastronomía, a tradición e a diversión se mesturan nas festas galegas. A Feira Medieval de Noia. En xullo visitei Noia para a súa feira medieval, unha das máis coñecidas de Galicia. As rúas do centro histórico enchíanse de postos con artesanía, xoias, xogos e comida tradicional. Os veciños e visitantes ían vestidos con traxes medievais, cabaleiros, damas, mercadores e mesmo bufóns. Había música de gaitas e tambores e representacións teatrais con loitas e danzas antigas. Eu provei empanada de millo, pan de noia e viño servido en cuncas de barro. Pola noite, as rúas iluminábanse con fachos e antorchas, creando un ambiente máxico. A Feira Medieval de Noia é historia, cultura e diversión para todos. Agora podedes ler unha e outra vez os textos para practicar a pronuncia. Tamén podedes buscar máis información destas e de outras festas e romarías. Isto foi todo. Ata o vindeiro vídeo. Que non para a festa! Adeus!